acusados. Procede. Por lo tanto, a nosa posición en real con este Real Decreto é que se tramite como proyecto de ley e que todas as medidas que se recollan finalizado este trámite teñen que ser retroactivas. En primeiro lugar, que as medidas teñen que ser retroactivas. En segundo lugar, que non hai ningún real decreto que poida ser útil para afrontar este momento que non leve consigo medidas de modificación da lei hipotecaria que evite esa situación abusiva hacia aquelas persoas que teñen unha hipoteca. Ese abuso da lei hipotecaria non é só unha manifestación do BNG, sino que os propios xueces, na alternativa a esa modificación que dan, o recoñecen, e mesmo un informe da Comisión Europea manifesta esta situación de abuso da lei hipotecaria que rixe no Estado español. Por lo tanto, para nós é imprescindible unha modificación da lei hipotecaria que permita, esa nova lei, permita defenderse aquelas persoas que son suxeitos de unha hipoteca e que por razóns diferentes non poden facerlle frente ao seu pago. Por lo tanto, eso por un lado. Por outro lado, os intereses de mora hai que tratalos, porque que non pode ser é que buscando medidas para resolver este drama non se toque a medida de que non sigan correndo, e sobre todo os niveis, refírome a cuantía que están a correr estes intereses de demora. A dación en pago para nós é fundamental que se afronte, e en definitiva medidas que ata agora o goberno de Mariano Rajoy non manifestou disposición absoluta a tomar. Nos no seu primeiro momento manifestamos que este Real Decreto é unha tomadura de pelo, é unha tomadura de pelo non só as demandas políticas que ata agora se teñen feito, sino as demandas sociais, e sobre todo unha tomadura de pelo nun momento donde o drama chega a unha situación tan álxida como é a perda de vidas humanas por esa situación que decimos, e que, polo tanto, nos llevamos a reclamar ao goberno que, en vista de que esa política destructiva que leva facendo neste último ano, que incrementou o paro, que incrementou a recesión económica, e polo tanto cuestións que repercuten tan negativamente nas familias que teñen unha situación de paro e ao mesmo tempo unha hipoteca, que teñen que tomar medidas claras e medidas efectivamente que vayan a solución do problema e non a un lavado de cara, como realmente vai este Real Decreto que aprobou o goberno hai 8 días. Esa é a posición do BNG en relación ao que temos previsto facer nas Cortes Xerais, e só decir que para que o goberno se mova somos conscientes que, ademais da presión política, sigue sendo imprescindible a presión social. Pola nosa parte, e dentro desa presión política, onte presentamos no rexistro unha solicitud de comparecencia de Mariano Rajoy nun pleno extraordinario para que explique as políticas do goberno en relación con as alternativas que está disposto a dar para resolver este problema e, polo tanto, resolver o problema de tantos centos de miles de familias que existen en este momento nunha situación de desfalciamento. En ese sentido, presentamos, digamos, unhas medidas urxentes no Parlamento Galego para reclamar do Estado dúas cousas fundamentais. En primeiro lugar, algo do que xa comentou a compañeira, de que haxa unhos mecanismos que defendan mínimamente as familias que están hipotecadas e que por razóns alleas a elas, quedaron sin traballo, que están en dificultades económicas, non son capaces de facer frente. Entón, ten que haber uns mecanismos polo cal os xuíces poidan botar man deles para, digamos, equilibrar o dereito que ten a entidade financiera a cobrar unha débeda, pero tamén o dereito que ten unha familia a non quedar sin vivenda. Resulta que hai centos de miles de familias que non teñen casa da que resguardarse. Entón, os poderes públicos teñen que tomar medidas para que isto non ocurra. Entón, nestas medidas, unha delas é de que sempre que as familias, digamos, encontren en dificultades, arbitrar mecanismos para que as entidades públicas, neste caso o Parlamento de Galega, defenda os dereitos de todos os galegos a poder ter esa vivenda. É claro que se pode articular
unha lei que a dación en pago equivalga a quedar sin a débeda. Non entende nadie neste país, cando vou por aí por las charlas, que digas que tú das o piso, entregaxe centos de miles de euros e ainda encima quedas a deber. Entonces, primeiro punto, a dación en pago é posible, contémplase nesta legislación que nos estamos a presentar. En segundo lugar, unha moratoria. Aqueles que non podan, xa digo, sendo a vivienda habitual na que viven e na que residen, e por razóns alleas a eles que non podan facerlle frente, que polo menos haxa unha moratoria que se poda reconvertir en múltiples cousas, en dereito a lugar, en dereito a lugar en opción de compra, como se queira. Aquí está contemplado nesta lei que nos presentamos, a modificación, por suposto. E por último, tamén que todos os casos que están neste momento tal que se podan acoller tamén a isto. Entonces, despois hai outro tema. Hai centos de miles de familias sin casa e hai centos de miles de casas sin xente dentro delas. E ademais, coa particularidade de que os impostos públicos están utilizando, fálase de que poden chegar a perto de 100.000 millóns de euros, 100.000 millóns de euros para intentar sanear un problema que nós non creamos, nin crearon as familias que accederon ás súas hipotecas. Polo tanto, nós entendemos tamén que o Parlamento Galego debe dirixirse ao Congreso dos Diputados para que esas, bueno, que chaman eles o banco ruín, que non sei para quen é ruín, pero bueno, aí hai centos de miles de vivendas, non todas en Galicia, por suposto, non só pedimos que as que están ubicadas en Galicia que se podan adicar a, digamos, a utilizar para viviendas con algún tipo de protección e que podan ser, digamos, ocupadas por as familias que se encontran en dificultades económicas. Chámense xa as que foron desahuciadas ata hoxe, chámense por xuventude que neste momento non ten onde vivir, xente que vive con outros familiares ou xente que necesita vivendas, digamos, cun precio tasado e que teñan un precios razonables. Entón, un pouco o sentido da moción vería neste sentido: reclamar que ese parque de vivendas, o Sareb, o Banco Ruín, o Banco Malo, como lle chamemos, dos que están ubicadas en Galicia, xa digo, que podan ser empregadas para que as familias que necesiten unha vivenda, pois que podan ocupala. Unha das consecuencias, non, máis obscenas de un modo de comportarse da banca e tamén, verdad, da tolerancia con que o goberno actual e anteriores pois lle permiten comportarse esta banca, non? Falamos naturalmente dos estafados polas preferentes e tamén, verdad, desta onda de desafiozamentos salvaxes donde evidentemente só sigue un principio, non? A banca gana sí ou sí, as persoas perden sí ou sí. E iso é o que habrá que transformar, non? Porque o no gordiano que hai que resolver nesta cuestión, efectivamente, ou a banca se fai cargo das perdas derivadas da súa mala cabeza financeira, ou se fai cargo a xente, é dicir, ou se fai cargo o culpable ou se fai cargo a víctima. E o Bloque Nacionalista Galego di que ten que facerse cargo o culpable. Non pode ser que a víctima teña que facerse responsable, xa digo, de actuacións absolutamente inmorais, de prácticas bancarias inmorais, e esta é unha delas, non? Polo tanto, esa é a cuestión, non? Desde o noso punto de vista, isto non se pode tratar de unha maneira ecléctica, non? Como si efectivamente estuveramos falando, como algúns falan, do conflito israelo-palestino. Hai un conflito, hai un conflito de intereses. Non, non, isto hai que abordalo da seguinte maneira: a banca é responsable, responsable de ter prestado como prestou, e dende logo de, efectivamente, non é responsable, polo tanto, a xente ni de perder o traballo, ni de que debaixen o valor das vivendas, etcétera, etcétera, non? E polo tanto, como calquera de nós, eu calculo que se calquera de vostedes pois ten 1.000 euros disponibles e os presta, verdad, para un investimento determinado, e ese investimento vai mal, pois eu non creo que ninguén lle veña a devolver o investido, non? O perderían, pero vamos, absolutamente. Bueno, pois en isto, algo deso teremos que facer. E se referiu a Olalla, e moi ben referido, ao novo decreto do goberno. Un decreto do goberno que trata de dar resposta efectivamente a esa presión social e tamén é política, e que nos xa definimos como burla macabra. E burla macabra é tamén o diálogo Partido Popular, Partido Socialista ao respecto. E nos queremos tamén facer unha chamada á responsabilidade,
a rectificación, en este caso tamén, do Partido Socialista. E o digo con toda claridade, foi responsable no seu momento de non ter adoptado no goberno ninguna medida e agora non pode saldar a cuestión con un diálogo efectivamente que non leva absolutamente a ningures. Por certo, eu farei unha reflexión tamén, a mí non me parece mal, pero en calquer caso non sei si é máis que un brindis ao sol, pois esta iniciativa veniente de alcaldes socialistas que nos din que para facer frente a esta cuestión, en lugar de facer frente donde hai que facer, que efectivamente poñerse no Congreso, etc., a modificar estas leis absolutamente nefastas, pois nos din que van a cambiar as contas dos bancos que desafiucen xente nos seus concellos, non? Bueno, a primeira pregunta é que banco non estará utilizando o mismo sistema para desafiuzar, non? E a segunda é, non vexeo as contas públicas dos concellos indo de banco en banco, según o desafiuzamento. Por lo tanto, eu creo que menos brindis ao sol, menos xestos e máis poñernos a tarefa. Hai unha urxencia, é vital acabar con estos desafiuzamentos salvaxes. Eso ten que ser o obxectivo dun goberno democrático, por certo, que respete o que di a Constitución española, da que tanto se fala. Da que tanto se fala e que tampouco despois se respeta o que di. E aí se fala tamén do dereito a vivenda digna. E, polo tanto, aplicar en consecuencia esos mandatos. Bueno, en definitiva, nos creemos e temos claro por donde se debe camiñar, sabendo, naturalmente, que é difícil ese camiño. E entón, en ese sentido, pois, efectivamente, nos seguiremos dando a batalla na rúa, ese movimento social ao que se refería a Olalla, que naturalmente apoyaremos, e nas institucións, propoñendo e exixindo modificacións legais, pois no Congreso, no Parlamento Galego, tamén nos concellos galegos, a través de mocións que, efectivamente, procuren impulsar un cambio na actuación do goberno actual. Goberno actual, o goberno do Partido Popular, non vai poder salir deste asunto así, con decretos que ao final non resolven absolutamente nada, porque ao final non se quere tocar o no gordiano do que falaba antes, e polo tanto desfacer ese no gordiano, que a banca terá que responsabilizarse, verdad, dos seus investimentos, bons ou malos, e non o conxunto da poboación ou as víctimas, efectivamente, en este caso, de quen efectivamente tivo que pedir unha hipoteca para comprar un piso e hoxe non o pode pagar, e a súa vecinda por riba, para máis burla e para máis cachondeo, desafiúzano do piso e lle sigue debendo miles e miles de euros á banca.